Bueno, eu son Carmen Santos Queiruga, son unha rapaza que naceu fai 34 anos en Santiago de Compostela, pero que ten a súa familia de unha parroquia mariñeira que se chama Queiruga, do sur da Coruña. Unha parroquia pequena, pero moi bonita, e onde vive xente traballadora, e que é a esencia do que eu son. Pois precisamente os meus recordos son sobre todo de aí, da miña parroquia, de cando iba con meus irmáns e con meus pais a Porto Nadelas, cando o meu pai e o meu irmán o maior viñan de traballar con todos os nenos, porque eran nenos cando empezaron a traballar. Meu irmán empezou a ir ao mar co meu pai con 13 anos, e íbamos con nosas nais e con nosos primos máis maiores e os veciños a axudarlles a limpar as redes, mentras nós éramos pequeniños, estábamos por ali xogando e merendando e demais, e, bueno, pois vivíamos con alegría todos esos momentos, igual cando íbamos ás fincas a axudalos a recoller as patatas, a recoller o millo, a andar cos animales, porque todos temos animales nas casas, e de estar xogando, pois, tanto nas leiras como por ali, que decíamos que xogábamos ás casarotas, que era xogar con tarros e con material de cociña vello, e xogábamos as casitas, e nos decíamos de casarotas, non sei por qué, pero tiñamos esa palabra, que me resulta moi graciosa cada vez que me lembro. Nada, a verdade é que éramos nenos e nenas moi felices, e que aínda que tiñamos moitas menos cousas que os nenos de agora, pois disfrutábamos moito de cada momento, tanto das nosas familias como da natureza. A verdade é que para mí meus irmáns son... Bueno, pois son do mellor que teño. Non me gusta que me preguntes eso porque me emociona. Nós perdemos o noso pai cando eu tiña 10 anos. E, bueno, pois meu irmán maior fíxome de pai, e Rogelio tamén, Juan Carlos el. Entonces, o vínculo que temos, sendo que rifamos como todos os irmáns, eu me levo moi ben cos dous, e son a gran coidada e protexida deles, pois é un vínculo que é moi difícil de romper.